Empezamos o día cunha xuntanza con o mundo da cooperación, cos cooperantes de Galicia. Eu creo que nun momento máis importante que nunca, porque si en plena crisis creo que a reacción que temos de ter é de máis cooperación, máis solidaridade e máis compromiso na loita contra a fame, contra a pobreza, contra a exclusión. En Galicia hai un tecido asociativo moi importante, de ONGs, de entidades sociais, as propios o concellos, as universidades, e hai que traballar en rede, temos que cooperar e traballar xuntos. O meu compromiso hoxe que acabo de establecer é duplicar as axudas e o apoio da Xunta de Galicia á cooperación e desenvolvemento. E logo terei oportunidade tamén de estar en Barco de Valdeorras nun meeting no que nesa Galicia que casi xa é o Bierzo, casi a temos, en fin, tocando con León, a veces se sinten demasiado lonxe do resto de Galicia, e quero estar en Valdeorras para transmitirlle o apoio e o compromiso meu como presidente e que como candidato con esa Galicia interior, con esa Galicia da segunda velocidade que merece todo o esforzo, todo o compromiso e todo o apoio de toda Galicia para construir un país de xustiza, un país de igualdade e un país equilibrado, un país onde todos os cidadáns teñan os mesmos dereitos e as mesmas oportunidades. Por tanto, un día máis de campaña intenso, construído sobre o respeto a todos e o diálogo cos cidadáns.